o mes de abril será peor que o mes de marzo. Con esta contundencia aseguraba esta mañá o presidente da Xunta de Galicia que o peor está aínda por chegar. Por iso Alberto Núñez Feijóo avanzou hoxe novas medidas para tratar de paliar esta pandemia. Tras manter unha reunión co Comité Clínico, a Administración Autonómica decidiu poñer en marcha 2 novos hospitais de reforzo, un na cidade da Coruña, cunhas 300 camas, e outro en Santiago, con 150. Ademais, a Xunta non descarta facer o mesmo na área sanitaria de Vigo. Neste eido, o Goberno galego tomou tamén a decisión de crear unha noria de ambulancias. Tomamos a decisión de poñer en marcha por parte do 061 dunha noria de ambulancias, é dicir, dun sistema de traslados específicos para os pacientes de coronavirus, nos que se priorizarán precisamente os traslados entre estos novos hospitais que estamos a fabricar en Coruña e en Santiago, así como calquer tipo de traslado que sexa necesario entre hospitais. A Administración Autonómica está a desenvolver unha supervisión sanitaria continua nas residencias galegas. Por iso, a Xunta tomou a decisión de priorizar os test de diagnóstico nestas instalacións, tanto aos residentes como aos empregados. Tomamos a decisión de priorizar os test de diagnóstico nas residencias da terceira idade de Galicia. Estamos incrementando e intensificando o número de test, por eso estamos detectando máis residentes infectados, tanto nas residencias, no que se refire a internados, como nos empregados que están traballando nas residencias. Alberto Núñez Feijóo agradeceu a toda a cidadanía o seu esforzo e colaboración, pero pediu a todos os galegos e galegas que non baixen a garda, porque só con responsabilidade e compromiso poderemos superar esta crise do coronavirus.